Tras lo sucedido no pleno de onte de Meaño, as reaccións nas filas populares da comarca non se fixeron agardar. O primeiro en saír á palestra foi o líder do PP de Vilanova e actual presidente en funcións da Mancomunidade, Gonzalo Durán, que cargou duramente contra Carlos Vieitez. Moralmente es impresentable. No tienen derecho a hacer con los votos de sus vecinos lo que le dé la gana por su interés, que devuelva los votos y, por supuesto, que presente de forma inmediata su dimisión como miembro de la Corporación de Meaño. Agora os populares de Vilanova estudan impugnar a votación secreta. Consideran que a petición non estivo xustificada e que serviu para ocultar o transfuguismo. El Ayuntamiento de Meaño, en su reglamento, que es del 80 y pico, no recoge el voto secreto. Con lo cual, estamos estudiando si la votación que se hizo ayer es ilegal y nula. Y estamos dispuestos a ir a los tribunales de justicia si nuestros servicios jurídicos dicen que eso es así, exigiendo la anulación de la votación y las medidas legales pertinentes a los que, a sabiendas, han hecho un acto ilegal. Detrás desta manobra, o PP de Vilanova ve un acordo entre populares e socialistas de Meaño para sacar adiante a dedicación exclusiva do alcalde e os salarios. Descoñecen se todos os edís da formación estiveron de acordo coa medida e sinalan a Vieitez como o principal responsable. El que dijo: "No presentamos candidato", para así permitir que entrase el PSOE, lo dijo a viva voz allí el alcalde, con lo cual el alcalde es tránsfuga. ¿Quién está detrás? ¿Cuántos? ¿A dónde llega la podredumbre? Yo no lo sé. Xa máis no terreo persoal, Durán acusou a Vieitez de mentir. O rexedor vilanovés foi un dos principais valedores da súa candidatura á alcaldía meañesa. Agora síntese enganado. Como comprenderéis, trabajé 8 años con él en la Mancomunidad, siento náusea, siento náusea. Es la cosa más asquerosa que vi. No tiene la dignidad para ser un alcalde de esta comarca. Yo no me quiero sentar con él en una mesa. Y me llevo sentando toda la legislatura con alcaldes de todos los signos políticos en la Mancomunidad. Yo, con un felón, no me quiero sentar. Durán asegurou que aínda non puido falar coa dirección provincial do Partido Popular. Tamén afirmou que descoñece os pasos a seguir para que o partido tome medidas contra Carlos Vieitez e o PP de Meaño. Si es por denuncia de alguien, eso no hay ningún problema, que la presento yo, ¿eh? No sé si aquí el comité, si es el comité de garantías, comité de disciplina, no sé cómo se llama. Yo lo voy a presentar, porque esto no se puede consentir. Es una cuestión de higiene democrática y de respeto al ciudadano.